tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Toxicant! Agora vou botar outra soneca, despois a que xogamos. A semente? Non, a semente xa xogamos cando espertei da primeira soneca. Ah? Maia! Maia! Se pensas que vou picar, estás aviada. Xa che digo que non me vas meter un susto. Ah! Carai, Willy. A ver, Willy, non estás ben. Willy. E picaches. Piquei. Ah, mira para aí. O que? Que mire que? Neste xogo sí que non me vas ganar, Maia. Pero que estás facendo? Willy, axúdame, axúdame. Sí, xa sei, que non nacín onte. Axúdame, axúdame. Axúdame, Willy. Amarracheste aí para que parecera que te prendera alguén, a que sí? Coidado, tes unha formiga detrás de ti. Ai, claro, topaches cun dos soldados e pedicheslle que puxera unha máscara. Ti quen és, Arnie? Ya! Non son Arnie, chámome Toxicant. Para que solte a Maia, vas ter que ir a fume de carozo polo mexeriqueiro furricas do coronel Paul. Ya! Veña, bule! Ai! Aí detrás, coronel. Socorro! Ai! Soldados, arroden o obxectivo. Sorte, rapaces. Ainda ben que nós non temos que ir. Alto! Que pasou? Non entendeste a orde? Soldados, arrodeen o obxectivo. Sí, entendémola ben. Xordos non lle estamos. E daquela por que razón non acataste a miña orde? Ai, porque non nos pareceu que se estivera dirixindo a nosotros. Claro, porque a palabra soldados moi precisa non é. Pois soldados refírese a todos os soldados. A todos, non sendo a vostede, que é máis listo que o resto. Oh! Non. Coidado coa formiga enmascarada! Non te preocupes, Maia, xa case estamos. Ei! Ui! Prepárate, que as vas pagar todas xuntas. Iso, aproveita para fuxir, porque senón vas a acabar chorando. Ou non, Arnie? Ai! Non! Xa chega, acabouse, retire esa máscara dunha vez. Xa máis, pero ofrezo o seguinte. Se vostede, coronel mexeriqueiro, acepta pelexar contra min, o invencible, fermoso, grandioso e sobranceiro Toxicant, soltarei a abella Maia. O ganador do combate converterase no novo coronel das formigas. Como? Non caia no engado, coronel, é máis forte que vostede. De acordo, acepto. Xa podes ir soltar a túa amiga. O gran duelo acontecerá sobre o coto xustamente no momento en que a estrela ardente fuxa avergonzada tras da liña do horizonte herboso. Como di? O sol por home. Ya! Cache? ¡Todos con coronel Paul! ¡Que viva o coronel! Grazas, grazas. Que viva o coronel Paul! A ver, traedme a pola. A ver... Aí queda. ¡Ah! Que, coronel? Sei que lle quedaron os brazos entalados ou que lle pasou? Mancouse no dedo maimiño. Non, non ve, vostede cando quere ten forza.
Pídeme por unha pola dun tamaño máis ao caso. Sí. ¡Oia! ¡Sí, señor! Isto boa pinta non ten. Imos ter que investigar polo miúdo ese Toshikant. Primeiro habería que encontralo, e iso é casi imposible, porque é rápido como un lóstrego e discreto como un refoleo de aire. Podemos volver ao sitio en que me prendeu. Mira! Fixo o Toshikant seguro. Imos ben encamiñados. Mira, ali hai outro. Aiches. ¡Oia! E agora que podemos facer? Podemos investigar outro pouquiño. O que? Oh, natureza todopoderosa, ateiga o meu corpo de pureza celestial. Protexe o meu puño e enche-o de forza cósmica. Ei! Quen se atreveu a mancharme así a máscara? Dá a cara! Ya! Digo eu que haberá que ir tirando xa. Pena do coronel, era boa persoa. Sí, e no botar en falta. Eu tamén. Ei, coronel, non se preocupe por nada. Se perde, marchamos nós os dous con vostede. Grazas, Coronel, soldados. antes vimos a cara ao Toshikant. Ten unha cicatriz na fronte que parece un lóstrego. Un lóstrego, quieto aí. Non, non pode ser. O que? Non será entón que Toshikant é Robert. Robert. E Robert quen é? Tíbeno na tropa de soldado, pero era moi testalán. Cando lle daba unha orde non obedecía e alborotábame a todos os demais. Aínda que o peor que fixo foi Que foi o peor? que rexeitou o nome militar que lle puxen. Robert Joe, sei que non lle chistaba. Carai! Non entendín porque non lle gustaba e non me quedou outra que botalo. E agora quererá vingarse polo que lle fixen. Probablemente, pero se estivo traballando á súa sorte, seguro que lle coñece un punto débil, calquera cousa que lle permita ganar a pelexa. Sei que tiña un, pero non me acorda cal era. O que recordo claramente é que Robert Joe era o mellor da promoción. Amigos, benvidos todos. Seremos hoxe testemunhas da encarnizada pelexa entre o coronel Paul e o seu contrincante Toshikant. Vai ganar Paul, seguro. cicatriz máscara que leva é ben chula. A pelexa pode empezar. Moita sorte, coronel. Sí, e demóstrelle quen manda. Ya, ya. Pides papas. Era boa. E agora que fago? O ataque! Oi, oi, Coronel, está ben. De agora en adiante son eu o coronel das formigas. Viva, bravo polo coronel. Viva o coronel Toshikant Joe! Paul, ten que espertar. Claro! Xa me acorda. Robert Joe ten vertixe. Traédeme o casco. A modiño, Robert Joe. Non, non é, non. Non me chamo Robert Joe. Chámame Toshikant. Ou Robert, ou Bobby, en todo caso. Xa, non me contes contos, Robert Joe. Coronel Toshikant. Para te converteres en coronel, Robert Joe, primeiro vas ter que suar un chisquiño. Non me pillas! ¡Ah!
pasa para aquí, cagainas? Non tes por onde fuxir, formiga faroleira. Tranquilo, Robert John, non te acordas do ben que nos levabamos ás veces? O que? Sí, de cando en cando, esquecicheste das risadas que botamos naquela festa de disfraces. Cando caemos na poza. Nesa mesma, ese día decateime de que aínda que non che gustase cumprir ordes, eras un dos mellores soldados. Ai, sí. E mesmo sería lo mellor de todo se non fora por esa vertixe que padecías. Vertixe. Que medo, que medo, que medo. Salvástesme. Grazas, nenos. Pedídeme todo o que queirades. Queremos que cancele a pelexa e que Paul siga sendo o coronel das formigas. De acordo. Soldado, saiba que esta tropa sempre o recibirá cos brazos abertos. Grazas, coronel, pero penso que me vai ser mellor intentar superar primeiro esa vertixe que teño. Como queira, Robert. Chámeme Robert John, coronel. ¡Que viva Robert John! Adeus. É unha pena moi grande que marche. Sí, porque daban un coronel de primeira.